Decía a alcaldesa, o verán da rúa é un verán que comeza sempre ao rededor do Carnabrao, non? Que se celebrou este ano o día 4 e 5. As festas de Vilela, polo medio, pois incorporamos este ano a primeira actividade que se chama o Son da Rúa, unha actividade promovida por Abertal, que tuvo lugar onte. Sabedes que o día 20 tamén estuvo a verbena galega. En fin, son 45 actividades distribuídas en aproximadamente 18 días, espallados, pero 18 días entre xulio e agosto. Non concentrar todo en 6 días, que reventa o bolsillo e o corpo, e prolongalo pois, hasta o final do mes de agosto. Como se fai isto? Pois, bueno, desde o ano pasado levamos falado con máis de 100 representantes de agrupacións musicais fundamentalmente. Unhas non tiñan disponibilidade, outras tiñan disponibilidade, pero nós non nos acababa o presuposto. En fin, creo que temos un programa moi completo, por o que desexamos únicamente que nos acompañe o tempo.